Ribeira terá representación no Campeonato Nacional de Robótica. O equipo da Academia Mega selou o seu pase logo de firmar un gran papel no galego que se desenvolveu en Ferrol. Esta mañá o Salón de Actos do Concello de Ribeira contou coa presenza dunha decena de rapaces que conforman o equipo de robótica da Academia Mega, que veñen de clasificarse para estar na gran final nacional da First Lego League. Para conseguilo foron superando os retos marcados nesta competición que primeiro se desenvolveu a nivel autonómico en Ferrol. Campeonato que se celebra todos os anos en Ferrol, robótica, tes unha parte que é o xogo do robot, que é un robot que montas con pezas Lego e tes que facer 15 misións que cambian cada ano. E logo as outras partes son un proxecto de innovación relacionado con esa temática. Este ano é do mundo submarino, as investigacións acuáticas, etc. Evalúan pois o que é o xogo do robot según os puntos, a construción do propio robot, porque faise sen instruccións, pois cousa dos enxeñeiros do equipo, o proxecto según a viabilidade e o innovador que é, como nos levamos entre o equipo, en plan os valores que temos. Comezaron a traballar no mes de setembro co comezo do curso, con 2 horas de traballo á semana. Puideron ensaiar antes da competición, onde puxeron en práctica o seu proxecto. Tivemos a sorte de pasar ao Campeonato Nacional e celébrase o 29 de marzo en Ferrol este ano tamén. A segunda oportunidade que temos de participar no Nacional, hai 4 anos participamos na de Málaga, pero é que aí hai moito nivel, hai que meterlle aí esforzo. Campeonato no que volverán a amosar o seu traballo en equipo e desfrutarán para intentar obter a mellor cualificación. Este ano forman o equipo 10 integrantes que intentan aportar en todos os eidos. No noso caso, intentamos facer todos de todo, pero é certo que os maiores axudan un pouco máis aos pequenos, xa que a maioría son novos e nunca estiveron no torneo, e algún pois vai máis un pouco que lle gusta, en plan ao mellor un máis para construcción, outro para programación, outro para deseño, pero poderíamos facer todos de todo perfectamente. Un dos membros do equipo é Manuel Luaces, que ademais é o máis veterano, destaca o traballo en equipo que desenvolven para realizar os proxectos neste tipo de campeonatos. Miña sétima participación e, este ano os meus compañeiros novos, bastante ben. Aprenderon e, é importante, e pasáronse ben. De feito, eu sou o que axudo normalmente, adestros, axudo nos seus problemas que teñen, intento resolver os seus problemas, ainda que non sempre me salen, pero Esta será a súa última participación no First Lego League, polo que afronta a competición con gañas de desfrutar cos seus compañeiros e de facer o mellor papel posible. Espero disfrutar o máximo que sea, xa que é o último ano. Supoño que para o ano estarei como adestrador, non o sei, pero espero disfrutar o máximo posible. No nacional hai moito nivel, non sei este ano como nos salirá o tema, pero esperemos que ben, a ver se podemos ganar algo. O alcalde ribeirense Luis Pérez Barral recibiu os integrantes do equipo da Academia Mega e destacou a importancia de manter os valores e o aprendizaxe que aportan estas actividades. Eu creo que é un orgullo para todo Ribeira ter rapaces e rapazas menores de idade que son capaces non só de aprender programación, robótica ou informática, senón que comparten valores tan importantes como o compañeirismo, axudarse os uns aos outros e, sobre todo, tamén a importancia de que eses rapaces que no seu día estiveron no equipo, agora que van crecendo, pois pasan a ser adestradores deses compañeiros que lle veñen atrás. Creo que é moi importante a mensaxe que lle están lanzando, non só a todos os outros rapaces e rapazas de Ribeira, senón a toda a sociedade en xeral que lles está dicindo que saben colaborar, sacan tempo do seu tempo libre e de ocio para dedicarse a facer un proxecto e aprender cuestións vencelladas con diferentes áreas, dende a informática, a robótica ou a programación. Os representantes do goberno municipal entregaron uns agasallos aos membros do equipo e desearonlle o mellor para o campeonato estatal.